Vamos a ver, eles Por dous... exemplo, número 4, ponto ao lado da moto, a ver que, ponto ao lado. Pero con chulería, este foi... Sí. Mira, pai, con chulería. Este Ahí vale. está, sí, señor, sí, señor. Este podría ser. Sí, este podría ser folla. Sí, sí. Oye, Queres probar algo máis? tes moza? E que ten que ver eso? Como foi o día que te presentaches na casa de teus sogros? Pode ter moza, pero non ir á casa dos sogros. Ah, bueno. Fucha a casa de teus sogros? Sí. E é que? Sí. E que? Contar, joder. A comer, a comer. Home, Como foi ese día? de puta madre. Sí. Sí. Unha definición, Hola, mamá. unha definición sencilla. Hola, mamá, papá. Este é Ramiro, de quen ven sendo dos folla de toda a vida. Toda a vida. Folla duro. Sí.